Boa tarde a todos, a todas, amigos, amigas, veciños e visitantes. Evidentemente non estaba no programa que falara eu, son Antonio Longo, alcalde da Guarda, e simplemente quería dar a benvida, darlle a benvida a Museo da Cultura Galega, e sin eu entrar, que eu sinto-me entre amigos, e entendo que me sinto entre amigos porque xa vou conhecendo pois xente que está no Museo da Cultura Galega e os arqueólogos e xente que está traballando na Guarda pois distintos proxectos que temos en marcha. Hoxe vamos a falar das salinas do Seixal ou das salinas de Congrido, como algún gustaría chamarle, porque aquela zona da costa, o camiño que leva a esas salinas chamase Camiño de Congrido, e así les gusta chamar os camposinos. A verdade é que para min, como alcalde, para o Concello de Guarda é unha honra ter aquí un monográfico do Consello da Cultura Galega. Estamos nerviosos e excitados, e digo estamos, eu porque o sinto e porque sinto tamén esa sensación do Concelleiro de Patrimonio, Javier Crespo, que temos aí, que ao final é un pouco o que tira do carro de todas as iniciativas do medio do patrimonio por durante estas tres últimas legislaturas, non Guarda. Durante moito tempo temos levado moitos proxectos adiante. Este en particular das salinas é un empeño personal de Javier, que se pode adiante, temos facendo cousas, temos xa algúns proxectos aí, e a verdade é que, bueno, ahora que se acercan as eleccións, isto non estaba preparado, ben mirar, estamos aquí porque hai eleccións, pero non foi decisión nos estar aquí, e agora que se acercan as eleccións, a verdade é que ten un evento na Guarda, pois para nós, preocupados polo patrimonio, para unha vila que ten un concelleiro de patrimonio histórico e arqueolóxico e toda unha honra. Ao meu lado está a Rebeca, que me voy a falar agora, que se pode dicir que a amiga tamén, por aquí, pois, ademais de Rebeca, vamos a falar, bueno, teño que disculpar a Rosario, non? Ainda que sei que vas a falar que a presidenta do Consello de Cultura Galega, outra muller que non pode estar honor, por estes motivos. A miña esquerda está a Rebeca, coordinadora, que vai a presentar o acto. Non vai a falar Gladys Currás, que é, digamos, foi o responsable da excavación das proxectos da excavación de Salinas. Despois Mar, que está por aí tamén, que foi a que estou ali facendo esa excavación. E logo, uns amigos portugueses que ainda non chegaron, e non sei se por cambio de hora ou é porque, como eles falan de último, dixeron, bueno, vamos descansada, de forma descansada, non? Son Miguel Costa, Tiago Rochado e Jorge Machado. Entón, bueno, empezamos para non retrasar isto máis e cando cheguen que se incorporen. Deixo-vos entonces con Rebeca Blanco Rotea, para que ela presente un pouco isto e repito outra vez máis, benvida a todos e para nós non que temos aquí. Muchas gracias. En primer lugar, por suposto, dar as grazas ao Concello de Guarda por acoller este evento, que agora explicarei o motivo de facelo e o motivo de facelo aquí. E antes de nada, disculpar, como nos comentou o alcalde, a presidenta do Consello da Cultura Galega, Rosa de Alba, que estaba previsto que estivera, pero atopase nunha viaxe de traballo neste momento en Brasil e, por lo tanto, non pode estar aquí. Con agua, por lo que me comentou no seu momento, porque o tema apetecía moito. Ben, por que estamos aquí? Porque está o Consello da Cultura Galega na Guarda facendo ou iniciando esta actividade. Ben, dentro do Consello levamos a 4 anos, este é o 4º ano que comenzamos, facendo un programa de actividades que se chama Encontros Monográficos con Patrimonio Cultural, nos que intentamos, por unha parte, difundir, poñer en valor, dar a conocer os resultados de proxectos que actualmente se están realizando en Galicia en torno ao patrimonio cultural. E a verdade é que podemos decir xa que en Galicia tamén estamos intentando apoiar un pouco as cousas que están facendo no norte de Portugal, coas que temos moitas cousas en común, tanto do punto de vista metodolóxico
como de enfoque, como incluso no propio patrimonio, non? Porque nos unen moitas cousas. O ano pasado pusemos en marcha un ciclo que de feito rematamos no mes de xaneiro, que se chama In Situs, que está dentro destes monográficos, no que intentamos, ademais de falar de forma monográfica sobre unha temática específica, facelo no lugar o que ese patrimonio está vinculado, por eso lle chamamos In Situ. Entón, a idea era, por unha parte, facer actividades a cabo o Consello da sede na que habitualmente facemos estes actos e interactuar, de certo modo, coa cidadanía coa que están vencelladas estes elementos patrimoniais. Entón, comezamos o primeiro ciclo o ano pasado, tivemos unha xornada en setembro, en novembro, en decembro, e rematamos no mes de xaneiro en Santiago, centrada nos conxuntos históricos, nas problemáticas relacionadas con a realización do patrimonio, coa vivencia nestes elementos, etc. E este ano decidimos focalizalo, o In Situ que vais a facer este ano, na temática da produción de sal en época romana no sur de Galicia e no norte de Portugal. E por que decidimos focalizalo aquí? Pois, en parte, pola repercusión que, de certo modo, mediática tivo non solamente o proxecto que se levou a cabo na Guarda no último ano, porque tamén tivera anteriormente outra intervención, pero tamén porque xa levan tempo facéndose intervencións arqueolóxicas no caso de Vigo, tamén no norte de Portugal, na zona de Viana do Castelo, focalizadas na produción de sal, nas salinas, sobre as que aínda non sabemos moito desde o punto de vista do público, desde o punto de vista da cidadanía. Entón, un pouco seguindo esta filosofía deste tipo de encontros, de fomentar o debate, de dar a conocer o patrimonio, de interactuar entre distintos asentes que, por unha parte, traballamos no patrimonio, por outra parte, nos interesa o patrimonio por moitos motivos, a idea era focalizalo neste aspecto, non? E seleccionamos dous núcleos. Por unha parte, a Guarda, porque, como xa dixen, recentemente levachedes a cabo unha intervención aquí, ainda que, como digo, xa o verao anterior, por parte de Marcos de Goso, polo tanto, estaba de plena actualidade. Ese é un dos motivos tamén que nos intentamos focalizar estes monográficos do patrimonio cultural. E, por outra parte, xa que estábamos aquí, interesábamos tamén, falando con Mar e con Brais, acoller un pouco que se estivera facendo no norte de Portugal, neste caso en Viana de Castelo, por eso estarán presentes Miguel e Tiago, representando esos proxectos que se levaron a cabo ali, para un pouco, bueno, pues ver que, en canto ao tema da produción de sal, que aspectos temos en común, que nos separa, se podemos falar de elementos singulares, de falar de elementos que son prácticamente iguais en toda esta zona. Entón, un pouco a idea de hoxe era discutir, non solamente presentar estes proxectos, sino tamén discutir de maneira crítica e aberta sobre eles. Ese é un pouco o objetivo da xornada de hoxe. Logo explicarei unha dinámica de como son estes encontros, e logo teremos o 30 de abril outra que de momento non vamos a desvelar a dinámica porque é un pouco diferente a esta, pero que será en Vigo, no que tamén veremos toda unha serie de intervencións que se levaron a cabo na cidade de Vigo, en diferentes puntos, e ademais tamén intentaremos chegar a puntos en común. De feito, María Jesús, que está aquí, e tamén Adolfo, Juan Carlos, serán, Mar tamén, serán algúns dos participantes nese outro encontro, no que teremos unha dinámica parecida a esta, ainda que nun entorno diferente, que xa comentaremos no seu momento, pero que, digamos, a idea é dar continuidade ao que ten lugar hoxe aquí. Por lo tanto, este digamos, é o primeiro evento, e logo haberá outro mes que ven en Vigo. E con eso fechamos este ano os In Situs. E volvemos á dinámica será que facelos en Santiago. Ben, estes encontros, a idea, teñen todos vostedes o programa no que se explica tanto o contexto xeral dos encontros monográficos
rural como específicamente a temática na que se centra estes encontros. A idea é que non fagamos unha clásica conferencia académica na que veñamos os investigadores ou a xente que traballa, neste caso arqueólogos, destes elementos a falar durante unha hora, sino que haxa un debate fluido entre vos e nos. Por lo tanto, son charlas curtas de aproximadamente 40 minutos, coa idea de que logo interactuemos, coa idea de que ao final teñamos un pequeno debate. Entón, no día de hoxe, como poden ver aí no programa, vai falar en primer lugar Brais Currás, que é o director do proxecto Mar de Sal, no que falará un pouco, por unha parte dese proxecto, do que serían as paisaxes de Sal na Antigüidade, un pouco na contextualización desta actividade de hoxe no caso de A Guarda. Despois, tomar a palabra a Marco Ortegoso Comesaña, que é arqueóloga profesional, que se levantou tamén vinculada a este tipo de intervención na zona de A Guarda, intervino nas Salinas de Olla, recientemente no Sal ou no Congrido. E logo, ao final, queríamos contar tamén cos nosos compañeiros de Portugal, neste caso de Viana do Castelo, participando por unha parte Miguel Costa e por outra parte Tiago Roxado, Jorge Machado, porque non podería estar, falando neste caso da explotación de sal tamén a Historia, pero centrada en Viana do Castelo. Por lo tanto, a idea é ver a continuidade do que está pasando na nosa costa e logo retomalo, como decía, o 30 de abril no caso de Vigo. Como sempre, agradecer a vosa presenza, porque senón estas actividades non teñen sentido, o vosso interese, rogarvos a vosa participación na parte final, de xeito que os expertos que estamos aquí, as persoas que coñecen estes elementos, podan responder as cuestións que teñades, pero tamén que podamos establecer un diálogo, un debate entre nos. Novamente agradecer o Concello de A Guarda que nos apoia, que para nós é un placer, sobre todo dando carga a estes días tan maravillosos. E nada máis, damos comenzo, comenzará Brais Currás, e logo